e a canteira, pero vamos de Juegos Olímpicos. Temos aquí a bandeira, que son en Barcelona este ano, porque o decideu a xente toda. Eso vai por todo por asamblea, por reunión. Vamos facer nosotros agora. Porque, mira, aquí vai de todo, vai esgrimas, vai a bandeira, van os jockeys, vai a piscina, poseo. Xa veredes por aí arriba, se vades a acompañarnos como vamos a facer. Ti crees que vas gañar a medalla de esgrima? Eu creo que sí. Foi unha clase 7 anos. Non se me nota na cara. Se me moito. Pasalo ben e facer festa e, por certo, en Ferrol nos deron o terceiro premio. Éramos 17. Pero é polo ben que pasamos na calle, non sei a calle. Non é subir ao escenario, máis ou menos, claro. É importante subir á calle e que a xente participe.